A baliza V16 xa é obrigatoria en todos os vehículos en España, a medida que busca mellorar a seguridade vial divide a opinión pública, mentres algúns a consideran un paso adiante, outros teñen dúbidas sobre a súa efectividade e aplicación. A baliza V16 con xeolocalización xa entrou oficialmente en vigor en toda España, sustituindo os tradicionais triángulos de emerxencia. A Dirección Xeral de Tráfico aposta por esta medida para mellorar a seguridade nas estradas, permitindo sinalizar un vehículo parado de maneira rápida e sen ter que sair do coche, unha práctica que, segundo a DXT, reduce o risco de accidentes mortais. Os condutores deberán levalo obrigatoriamente nos seus vehículos e non facelo ou levar unha baliza non homologada pode acarrear unha multa de 80 euros. Teño unha baliza comprada, sí. Xa fai tempo, Si, nos comprámola xa en Navidad, máis ou menos, para todos os da casa. Así mesmo, esta nova medida está a provocar división de opinións entre os condutores. Hai quen ve con bos ollos a entrada en vigor da baliza, sinalando que a súa principal vantaxe é evitar que os condutores teñan que sair do vehículo en situacións de perigo. Una baliza de ubicación, bueno, por una parte está bien, ¿no? Porque personas que a veces están despistadas se desubican y no saben dónde van a parar. Y una baliza es bueno para ubicarlos, ¿no? O las personas que los asaltan o roban, ya tiene dónde poder ubicar la persona o el coche. La baliza es muy buena, pero los triángulos hay personas que van despistadas conduciendo. No se dan cuenta, pero la baliza la vas a ver porque el parpadeo Eu supoño que terá os seus beneficios e tamén os seus contras, non? Porque, bueno, algo leín de que ser é máis cómodo, é máis seguro, porque ao final non tens que sacar o triángulo, pero que hai en certos vehículos como que non se sabe se realmente vai ser tan efectiva. Si que me parece como que é máis cómodo, porque non tens que baixar do coche e xa posa listo. Pero aínda así, algúns condutores non están tan convencidos e consideran que as cousas non están moi claras. Non está a cousa clara, vale, porque me parece unha cousa que aínda non a teñen regulada, non está ben planificado todo e non está dentro do orden que ten que estar. Hai quen asegura vai a utilizar ambas ferramentas de maneira complementaria. É unha axuda, pero eu penso que os triángulos e a baliza son complementarias, as dúas xuntas á vez. En calquera caso, a DXT insiste na importancia desta nova medida e asegura que o seu obxectivo principal é mellorar a seguridade nas estradas e reducir a siniestralidade, especialmente entre as persoas que falecen ao intentar colocar os triángulos de emerxencia.